Eu son Claudia. Eu son Isabela. Os vamos a explicar o problema das cabichas. Así que vamos facer unhas preguntas. Así que, Isabela, dime que poden facer as cabichas na nosa natureza. As cabichas, a pesar do seu pequeno tamaño, poden chegar a contaminar extremadamente. Sabedes cantas cabichas se tiran ao ano? Pois sí, ao ano tiranse 4.500 millóns de cabichas na natureza. E esta pregunta levame a outra. Canto tardan en descompoñerse? As cabichas tardan 12 anos. Ademais, o verdadeiro problema son as sustancias tóxicas que quedan no filtro usado. Cal é un dos máis graves problemas? Un dos máis graves problemas é que un neno pode inxerir estas sustancias. Isabela, as cabichas poden chegar a provocar un incendio? Si, xa que se tiran no céspede poden chegar a prender fumo. Que podemos facer para impedirlo? Pois poderíamos intentar consumir menos, utilizar os pinceiros, tamén se podería enseñar un tipo de vasoiras só para iso. Isabela, en que contenedor se tiran? No contenedor gris, xa que se tiran aí os restos. De que está formada unha cabicha? Pois están feitos por un acetato de celulosa, que é un material biodegradable. E vos, que ides facer?